Estamos, vaya, este son eu. Aí está Álvaro Veiga, radiolidersantiago.com, 97.7, Facebook Live, YouTube. E despois, pois todo o que nos vai a contar, que penso que non vai ser pouco, porque están en todos lados. No, é que estades en todos lados. Pois anda que vos, que si entregando bocatas, esas delicias de chichalovers no Bombuso Obradoiro, Cobra. En todos os rincóns, vai a un concerto na Sala Capitol. Quen está aí? A esa hora onde un busca o que busca esta chichalovers. Bueno, e depois están pois en Porto do Camiño. Bos días, Graciela. Hola, bos días. Cofundadora de Chichalovers aí na Porto do Camiño, ese rincón que vimos nacer, que estivemos na inauguración. Que tal estes 10 meses? A ver, cales son as sensacións que deixa Chichalovers 10 meses despois? Pois moita intensidade. Estamos moi contentos, pero sí que, bueno, hai pico e pala, levamos moito traballo todos estes meses, pero moi satisfeitos coa acollida e, sobre todo, bueno, pois a donde estamos chegando en tan pouco tempo, a verdad. Isto é un rincón de aldea. Bueno, contamo ti. Que Chichalovers? Pois, como eu digo, é a cociña da avoa representada en 16 metros cuadrados. Que, bueno, pois ese rinconciño que temos na Porta do Camiño, donde pois nos especializamos en bocatas de chicharróns e de chourizo. A familia de Darío, bueno, como nos dicimos, xuntamos dous legados, que o de Darío, sí, que, bueno, pois ten a gandeiría en Santa Comba, carnicería aquí no Mercado de Abastos, a Dos Capelo, co meu legado hostaleiro, que eu veño do Grove, dunha familia de hosteleiros de toda a vida, terceira xeración. E bueno, xuntamos os dous legados. A fame coas gañas. Exactamente, nunca mellor dito. Sí. E bueno, e o que fixemos foi pois recuperar un produto moi tradicional que casi se estaba perdendo e adaptalo a estes tempos, non, que de modernidade, facer, bueno, un concepto moito máis fresco, atractivo, máis fresco, moderno, século XXI, pero con noso produto de sempre. Indo a aldea, a lareira, o chicharrón, o rixón, o chourizo. Un produto que sí que forma parte ou conforma parte de algunha receita e demais, pero este é o protagonista indiscutible. Totalmente. O sea, non é secundario ni terciario, non, é va. o protagonista. Exacto, o protagonista é o chourizo e o chicharrón, e despois, bueno, traballamos con outros produtores de proximidade e cos mellores obradoiros de aquí de Santiago, obradoiros de pan, pero sí, o protagonismo do chicharrón e do chourizo. Que se estaba perdendo. Sí. Que non hai ese rincón, ese espazo. Sí. Por que na Porta do Camiño? Porque un punto de entrada, de saída, aí hai dende o máis picheleiro ata o máis forasteiro. Pois foi unha sorte realmente, porque... É que eso me contabas ti. Sí, foi unha sorte, todo foi como un universo aí dounos coa varilla, sí, totalmente, coa variña máxica. Porque eso, estábamos, como eu digo, estábamos buscando un local, eu organizo eventos tamén e fago marketing e eventos, e estábamos buscando realmente un local para eventos. E de repente empezamos a falar un día, non, de jolín, que os chicharróns que se veían moi pouco, cada vez menos, que os que había, bueno, pois a calidade que na plaza é un dos produtos que máis se vende, e que era unha pena non poder chegar a un rango maior de idades, porque claro, a plaza quen vai, cada vez vai menos xente, desgraciadamente, pois porque pois ten un horario moi reducido, non todo o mundo pois pode ir pola mañán. Bueno, a cousa empezou así, e de repente encendemos falando, de repente liña de negocio. Exactamente, dixemos, ostras, é que temos que facer isto. Ocorreusenos e foi, temos que facelo. E casualmente, pois, ese local estaba aí para nós. Estaba para nós. Aí está. Pero ben, é certo, claro, a comida da boa en 16 metros cuadrados, pero Chichalovers ten esa función de sair. De expandir. Sí. Porque estades, insisto, cada vez en máis lugares. Sí. Un vai ao náutico a disfrutar de... Quen está aí, o carón? Chichalovers. Vai a un concerto, Chichalovers. Claro, é unha liña tamén de a xente que queira vir a vosa casa, pero tamén ir de vos as casas alleas para que, primeiro, pues, coñezan e disfruten. Vamos. Exacto, sí. Mira, de feito, no Jaleo, que estivemos esta fin de semana, foi moi chulo porque había xente de fora, había xente de Sevilla, xente de Valencia, xente de Mallorca, e que achegábanse e dicían, pero eu quero isto, pero isto que? ¿No? Ten boa pinta, pero isto que? ¿No? Que é o chicharrón? E explicábamos que era o chicharrón e, bueno, flipaban. Volvían, mercaban outro, estaba espectacular.
A verdade que... Expandindo internacionalmente o chicharrón? chicharrón? Sí, sobre todo, pois veñen turistas estranxeiros e flipan, o sea, flipan, din que isto na miña vida probei isto, non? E temos... Non tanto o chourizo, que quizáis é máis tamén, habitual sí, de probar, pero o chicharrón sí, Sí, coñécese máis o chourizo xa saben que amantes do chourizo flipan, xa van directos e, non, eu quero este bocata, temos un que claro. con pan e chourizo e quero este bocata. Pero sobre todo o chicharrón é o que chama atención, sobre todo pois xente de Latinoamérica que é distinto, que se fai distinto e veñen e din, pero isto que é, no? É que no meu país se fai así, Claro. preparámoslo. É moi bonita toda esa conversa arredor dese produto, non? Que é tan variado, que hai tantas formas de facelo e que gusta, que dá igual o que lle botes, que está rico. Pois xa me están ganas, non hai mala hora para un chichalover. Eso sempre entra. ¿Verdad? Ata po desayuno. Para un almorzo, despois de chegar a casa de tal, mediodía. Cal é o voso, que horario tedes, por exemplo? Cal é o voso liña? Mediodía, noite, todo o día? Nos estamos de 12 a 4 e de 8 a 11. Vale. Despois, bueno, en función da tempada, agora temos ese horario, seguramente ampliaremos un poquinho máis agora a partir de maio, xuño, ampliaremos algunha horiña máis, porque, bueno, é un barrio, como ti dis, que é un paso a entrada do Camiño de Santiago, hai moito tránsito, moita xente, entón é un barrio moi diurno, sobre todo, pero sí que é certo que o mediodía funciona, pero as noites, tardes noites funcionan moito mellor. Hai máis tránsito. Como digo, espallando, elevando, estando en feiras, en formatos, en festivais, e demais, tamén agora no deporte, arroupando ali o deporte, ao que lle cai ese chichalovers, disfruta o partido do Monbús moitísimo mellor, fixei malí que estaba o tipo no? Son esas sinerxias de deixarse ver na cidade, non? E na nosa contorna toda. Sí, no caso do Obradoiro, pois ten unha comunidade moi bonita, moi chula, moi fanática, non? Moi que defende o seu, e nós tamén estamos creando esa comunidade e o que nos levou a... Hai valores semellantes, non? Exacto, que nos levou aí a participar, a formar parte e apoialos, foi iso, non? De xuntar as comunidades, de medrar xuntos e desa defensa polo deporte, polo a cidade, sobre todo, porque é xente moi daqui, moi nosa, moi... Entonces, sí. Darío, non? É a outra parte contratante. Sí. Ti, claro, que estades en mil fregados. Isto é un fregado máis sí. Que funciona, pero que vos dedicades e que... Sí, Darío está coa carnicería tamén. Claro, e que... bueno, propietario e xestiona pois os clientes, que bueno, multitud de eventos. Sí, eu fago que eso é bonito, non? Como dixeches antes, se alinearon os planetas porque isto foi tamén pois parte xa non só do meu legado e a miña formación, que realmente eu estudiei no Centro Superior de Hostelería, aínda que logo me fumas polo lado de eventos e marketing, sempre ligados á gastronomía, pero foi como todo un conxunto do meu legado, da miña formación e despois da miña profesión, non? Que o levamos ao chichalovers, a pues, poder estar en todas partes, a facer eventos, tamén a parte de ir a moitos sitios, estar presentes en moitos sitios. Sí que estades. Facemos os nosos propios eventos tamén, que, bueno, pues está guai. Agora, por exemplo, mañan temos... Hoxe que día é? Hoxe é luns. É luns, é verdade. Sí, xa non sei, mira, xa non sei en que día vivo. Hoxe é luns, 7 de abril. Pois mañan temos o Bocata do Chef, que creo que é a quinta edición. O sea, perdón, quinta edición non, a quinta proposta. O sea, que tedes aí enchendo o calendario de mil iniciativas e de 1000 propostas. Sí. Claro, isto é o nacemento, 10 meses. O sea, dentro prácticamente xa o ano e demais. Pode que con motivo deses 12 meses pode haber un replantexamento de liña, de seguir, de crecer, de... Sí. Que isto, non direi moi franquiciable, pero... Moi replicable, non? Sí, non sei. Sí, a ver, o noso objetivo é estar presentes noutras provincias ou noutras cidades. Sempre dicimos que nos gustaría moito que a segunda apertura fose na Coruña. Sí. Bueno, pero despois... con xestión propia, con... De momento sí. Sí. De momento sí. Si queremos, bueno, pois que ter 2, 3 tendiñas nosas e despois, bueno, ampliar aí... O sea, Santiago, Coruña... Santiago, Coruña, estamos aí, Ourense tamén nos gustaría estar, que creemos que pois é unha boa plaza.
tamén os chicharróns, aínda que se fan de outra forma, se comen moito. E, bueno, despois, a ver como imos medrando, a ver como vai o conto. Podoche lembrar que esta entrevista está se vendo, só hai que vela de que hai presente, que é moi bonito, 10 meses despois, un negocio. Todos sabemos, os que temos negocios, que o primeiro ano é un sondeo, sí. Pero con 10 meses xa que a proxección xa que se este valorando é de crecemento, de espallamento por diferentes recunchos de Galicia, dignificando, pois penso que nos debemos congratular todos, ¿no? Sí, a ver, a verdad que estamos super contentos, que isto é como unha alegría continua porque supera sempre as nosas expectativas, non é algo que ti esperes. Ti curras, traballas duro, tal... Estás na burbulla e non te enteras. Exacto, e de repente vas vendo os resultados e dis, ostra, pero sempre temos esa cousa de, bueno, imos a polo seguinte, non? Está moi ben e tal, non nos subamos a parra, vamos a seguir traballando a pola seguinte. É moi bonito, sobre todo, cando nos deron o Solete Repsol os 5 meses e medio, bueno, foi increíble, porque diste, en 5 meses e medio, que de repente esta sorpresaza, pois que isto ocurra... E unha entrevista, non sei se foi no correo, dices, que nos estábamos a outra cousa, non? Totalmente. Que non sei como, non? Exacto, era a impensable. A sorpresa mayúscula, sí, pero bueno, que ao final... Sí. Analizando en frío con Darío, e pues igual estamos facendo... Exacto, ¿no? Digo, joder, claro, que estamos facendo ben, non? Un solete non ven porque sí, Exactamente. É algo que moita xente que nos preguntaba, pero como fixechedes? Isto como funciona? En plan, chamas a alguén? Nos non temos nin idea. Non sabemos que un día nos pediron un venres, pedíronos unhas fotos para... Sí, para prensa, e digo, bueno, pues eran unha entrevista así tal, desto... E o luns dixéronos, bueno, pois as fotos eran para isto. Bueno, saltamos... O sea, sorpresa mayúscula a todos os niveis. Sí, totalmente. Non é o que tivese a seguir para que vos avisar. Nada, é que non sabíamos absolutamente nada. E foi, guau, maravilloso. Pues nos gusta que haya esa xente emprendedora, que ao final, pois que non é conformista, non? Porque estades en tantos frentes que poderíades dicir os dous, pois ata aquí. Pero neste caso non, ata aquí, máis este ata aquí, máis agora a Coruña, máis agora outro. Que previsión hai de apertura? Tes unha previsión xa de cara ao verán, despois do verán, este ano non hai presa? Que tempo manexades? A ver, nos gustaríanos facer así un cómputo, un análisis, non? Despois desta tempada frenética que temos un calendario... Pensar o ano do ano, non? Exacto, despois o ano facémolo desde xuño, pero despois, bueno, queremos esperar a despois de tempada, setembro, para decidir en plan, veña, pois imos adiante con isto, e bueno, gustaríanos que fora entre finales deste ano e principios do ano que ven. Chicharróns e chourizo. Esta é a liña. Sí. Nunca se planteou coquetear con... No, inicialmente, de feito, Darío, bueno, a familia de Darío foi unhas hamburguesas riquísimas e uns chourizos criollos, que sei sí que algún especial sí que faremos. Como especial. Exactamente, como edición limitada, como fixemos o verán pasado. Pero de momento non, porque, bueno, hamburgueserías hai un mercado pues, moi amplio, moi competitivo, a nosa liña gustanos moito, sabemos o que defendemos e o que queremos facer con este produto, sabemos que temos un moi bo produto e queremos ir nesta liña, non? De momento, o sea, pues, seguir con este concepto que creo que é moi novidoso e moi rico. Antigo pero moderno, como di Novedades Carmiña. Sí, é verdade. Funciona, así que sí. E que leva a esencia do que é Galicia, que é moi matriarcal, que é moi de aldea, moi do rural, que ten, non sei, proxecto que, como digo, estivemos na inauguración e xa ese día dixemos, isto ten longo recorrido. Aparte, sobre todo, pola profesionalidade que tedes os dous detrás, e depois por eso, por apostar por produtores de aquí, que ofrecen o mellor sempre, e ao final, pois, é un cúmulo de circunstancias que fan que estemos falando de que o proxecto funciona. Sí, de poñer sobre todo un valor son todos tirando do mesmo lado da corda, non? Exacto.
para nós é moi importante pois darlle voz tamén a outros produtos de proximidade, a outros compañeiros, e defender o territorio e o noso produto que é maravilloso. Que din as aboas deste xeito de dar os chicharróns do século XXI? Flipan un pouco, non? Porque claro, é como vais lle dar, pero isto que para elas é o pan con chicharrón de toda a vida, e nos de repente facemos pero todo como que lle destes aí esta reviravolta? Claro, é como mesmo os uniformes que temos, que son os mandiles e todo, non? Pois falle moita gracias, bueno, as señoras e os señores que pasan por ali, e que además nos gusta moitísimo porque os señores maiores de máis de 70 anos, 70, 80 anos, veñen a por o seu takeaway, que cando diches ti, non? Ir o señoriño do... 80 anos co takeaway, que me levo isto pa... Que sí, de dame aí un bocata. O médico non me deixa, pero toma aí un que un non fai dano. E van co seu bocata takeaway pa casa. É moi chulo, moi chulo. E os que quedan ali a tomalo na mesiña tamén, bueno, é moi bonito eso. Mira, a próxima vez que veñas a unha entrevista sen bocata de risóns. É que estas cousas hai que probalas. Pois é verdad, é verdad. Acaba de estar un doctor aí, bueno, non lle vou decir que me faga un chequeo, pero a ti sí. Veño cun convite, mañá non podedes faltar o chef. Vale. Además, bueno, non sei se sabes que sorpresa, non se pero, sabe. A ver, pero conta, que podemos dicir entón? A ver. Do bocata do chef nos empezamos en novembro, sí. É unha proposta, sempre escollemos un chef vanguardista que ven a facer, diseña un bocata exclusivamente para nós e se queda na carta durante un mes. Exclusivamente, exactamente. Queda na carta un mes. Mañá e durante un mes. Exactamente. Mañá o bonito é que o primeiro ou segundo martes de cada mes ven o propio chef ou a propia chef a presentar o bocata, poñemos DJ e formase un ambientillo moi chulo. Ás 8, de 8 a 10. Anotado. Así que non está podedes faltar. Veiga mañá aí. Vale. Non se pode decir, non se pode desvelar. No, é sorpresa ata o día da presentación. Pero grandes da restauración. Sí. De Galicia, principalmente? Sí, todos de Galicia, de diferentes provincias. Ata agora estuvo o Secadeiro de Outes, a Artesa da Moza Crecha de Betanzos, tamén estuvo Benedita Elisa. E, bueno, ao final son xente con un nivel moi top, moi chulo, e que traballan produto de proximidade. De proximidade? Non direi que se xa limitado, pero dar vanguarda e dar estilo a... Exacto, agora mismo acabamos de rematar con Iván Domínguez, de Nado. Claro, ademais darlle unha volta. Sí, total. Que interesante, probar unha proposta moi vanguardista nun formato, non? Iván dicía, a primeira vez que fago un bocata, bueno, estaba tremendo. E mola moito porque eles se divirten tamén, nós con eles. Saense do seu... Exacto, dese nivel tan exigente, tan, non? Entón está moi guai. Pues mira, pois mañá, de 8 a 10, aí na propia zona de... Exacto, Porta do Camiño. Na Porta do Camiño, aí está Chicha Lovers, con ese porquiño, de imaxe, facendo as cousas ben, que nos alegra moito. Que nos vemos mañá. Mañá, xa falta, paso lista. Xa nos veremos, vémonos mañá. Saúdos a Darío, que evidentemente non podo estar aquí por motivos laborais, de axenda e demais, pero agradecer a ti, Graciela, que nos alegra moi moito que xa xente valiente, emprendedora, e que isto non é sorte, que as cousas funcionen. Isto hai moito traballo, moito esforzo, dar cos mellores, e moito pico e pala, e moitas horas, e ao final, pois mira, dan os seus resultados. Graciñas, vémonos mañá. Gracias a vos.